O Concello de Ribadumia prepárase para as súas festas máis importantes. Do 30 de maio ao 2 de xuño, a localidade de Barrantes gozará, entre outros espectáculos, das mellores orquestras de Galicia, de pasarrúas, de concertos e de moito viño tinto. É unha festa moi importante para o Concello, moi importante porque moitas familias, moitos os nosos antepasados, os nosos vós, bisavós, incluso pais, pois evidentemente isto foi un factor importante no económico, e isto pois de alguma maneira se vai convertindo e vai pasando turísticamente e gastronómicamente, pois ten unha relevancia importante no día de hoxe. Pro alcalde, esta será unha festa especial. Despois de moitos anos reclamando a Xunta que legalice a variedade folla redonda, a Administración Autonómica anunciou a principios deste ano que iniciará os trámites para rexistrala. Porque é a primeira vez que podemos presentar a todos os veciños e a toda a comarca do Salnés pois o inicio dun expediente de regularización ou de legalización dunha variedade que estaba pois olvidada e que durante 46 anos ninguén pois se acordou de darlle curso, digamos, ou de que se pudera comercializar e que tuveran esa seguridade tanto os adegueiros como os viticultores. O que non falla, como todos os anos, é o concurso de viños. Na edición pasada foron 120 os participantes que presentaron o seu produto e dende o Concello esperan que a cifra se repita. O prazo para inscribirse comezou hoxe e pechará mañá. E será hoxe mañán a recollida. Son 6 botellas tipo bordalesa e esas son as que irán ás próximas catas, que será os 6, 7, 8, 9 e 10 de maio, no que o que pasen desos días xa serán 12 botellas as que teñan que traer, que serán os que entren na gran final, digamos. A cata final terá lugar o sábado 1 de maio a partir das 11 da mañá. Os gañadores de cada sección coñeceránse ás 5 da tarde.